E con esa experiencia, con ese coñecemento, que destacaría persoalmente de cada un deles? Que son xente como a nós, é dicir, non teñen ningún tipo de divismo, son persoas cos seus defectos, cos seus vicios, cos seus manías, persoas cercanas, ti lees nos libros de texto, mitificas, non? Claro, porque cando ves unha persoa pintada en papel e con letras escritas debaixo, hai unha mitificación, porque estás divinizando algo plasmando en papel, non? Pero cando lle ves o oso, lle ves o suor, lle ves o alento, e ves como come os calamares, claro, pois, carallo, este é como a min. Pois é como a min. Para min é aprendizaxe, non? Jorge, a todos, ou a case todos, levounos á Costa da Morte. Por qué? Porque eu son dali, basicamente. Entón, cando invitas a nos científicos, cando invitamos a alguén do estranxeiro, o que faz é leválo algún día a tua casa, non? Hai ese acordo tácito. Entón, eu, lóxicamente, levos a Costa da Morte, fago o percorrido, vou a Fisterra, porque me parece o sitio máis significativo da Galicia a enseñar despois de Santiago. E subo para arriba, paso por Baio, paso por Brandomil, ven o meu concello, lóxicamente, ven tamén os concellos da Costa da Morte, e quedan encantados, por certo, da paisaxe natural que hai na Costa da Morte. No seu caso, traínos aquí, pero tamén sae vostede, da man deles, ademais, non? Lembramos unha experiencia no Trinity College de Cambridge. Como foi esa experiencia e, sobre todo, como se pode pensar en repetir ese tipo de experiencias non xa só para vostedes, senón tamén para outros especialistas de Galicia? Bueno, primeiro foi unha auténtica sorpresa, porque esa cea era unha cea máis ou menos privada, de España só invitaron a 2 personas, non? Entón, que me invite a min, pois eu xa que me quedei así medio a cadros, porque, bueno, sabía o difícil que era. Ali estaba, por exemplo, o actor que fixo de James Bond, estaba o famoso Branson millonario, había outros millonarios, entón importante, ali no medio. Entón, por que me invitou a este ano? Bueno, pois que lle gustou cando vin, non? Foi con motivo dos 70 cumpleanos de Stephen Hawking. Foi con motivo dos 70 cumpleanos, entón, bueno, eso demostra que el quedou cunha boa impresión de Santiago, e de feito, a mí xa me constaba, porque algúns alumnos de Santiago tiveron acceso a programas de élite da Universidade de Cambridge grazas precisamente a ese link. Como repetir iso? Pois, como se fan as relacións humanas, contacto. É dicir, vos sabedelo ben que sodes xornalistas, aparece nun grupo de xente, aínda sen ter ningún plan preconcebido, empeza a falar, enseguida aparecen oportunidades, aparecen ligaduras, e as oportunidades aparecen falando. Entón, o que ten que facer a xente para crear iniciativas parecidas é poñerse a falar e facer movimento. É dicir, tes a botella aquí, facela moverse para que despois a gravilla se vaya decantando dunha maneira ou de outra, pero algo vai a salir sempre de calquera tipo de movimento. Jorge, que pensa vostede da política e por que cree que hai tan poucos científicos dentro do mundo da política? A política é necesaria, evidentemente. Eu son alguén que cree evidentemente na necesidade da política. Creo que a maioría dos políticos son xente honesta, en contra da corrente xeral. E por que hai poucos políticos? Porque os políticos, digamos que, por razóns do propio diseño do sistema, necesitan xenerar output a curto prazo. E a ciencia, como dixen antes, non é algo que semente, que dé froita a curto prazo. Entón, a escala de tamaño do período político, que son 4 anos, non dá para tanto. O investimento en ciencia, ao mellor, non é tan espectacularmente visible como en outras cousas. E, sobre todo, cando aparecen as urxencias, cando un leva 3 anos de mandato, e ten que preparar as eleccións a un ano vista, pois claro, hai certos investimentos que non pode acometer. Entón, eso pode ser a razón, seguramente. E que pensa ou que sinte vostede cando escoita falar aos políticos da I máis D máis I? Tomos en serio? Cree que son un compromiso? É marketing político? É realidade? Eu entendo que estéticamente queda ben, porque evidentemente negar que hai máis D máis I, se esa mala, eso non é asumible. Entón, supoño que haberá unha parte de corrente de inercia, e ven a necesidade, pero claro, eles, en certo modo, ven que iso bo, ven que teñen que apoialo, pero en algúns momentos eu penso que están facendo casi como empuxados por alguén, non? Porque, mira, hai que darlle a este porque hai que darlle. Entón, a sensación que me queda a veces é esa, non? De que están facendo un pouco forzados. Ademais, lóxicamente, a ciencia non é algo asequible, porque a culturización científica non é como a culturización xeral. Un aprende as 5 vogais e as consoantes, esa pode ler. Pero esa capacidade, esa alfabetización clásica,
non abonda para entender a ciencia. A ciencia requiere dun segundo nivel de alfabetización, que iso fai pois, algo que como un filtro que fai que esa ciencia non sexa accesible ao común da xente. Non? Entón, esa dificultade no acceso é a que causa tamén moitos problemas, tamén para os políticos, que tamén son cidadáns, claro. Jorge, vostede polo seu traballo de científico ten recibido numerosos e prestixiosos premios, pero, sen embargo, parece que a xente na rúa o coñece máis pola súa participación no programa Cifras e Letras da Galega. Lle molesta ou que lle parece eso? En primeiro lugar, un ten que saber o contexto no que está. Eu levo xa pois, máis de 12 anos nos medios, na televisión, a metade dese período pois, saindo todos os días nos fogares dos galegos. De feito, o luns pasado cumpríanse 6 anos de emisión do Cifras e Letras. Non? Entón, bueno, pois, evidentemente, esa invasión, e ti sabelo perfectamente, implica que a xente pois, te coñece, lógicamente, porque é o que ve. Non? Entón, non me molesta que me recoñezan por esa parte, e incluso que non saiban da outra. Agora, o que sí me molesta é que as persoas que sabendo desa parte obvia que aparece na pantalla, e sabendo tamén da outra, da parte profesional, que, bueno, pues tamén teño a miña visibilidade na miña institución, mesturen unha cousa coa outra, facendo valoracións do teu traballo en función da outra faceta. É dicir, xente que a mellor diga pois que a miña capacidade científica sexa maior ou menor en función do que eu diga ou do personaxe que eu interprete en tal ou cal programa. Iso é o que a min me parece moi mal, iso levo... Digamos que, afortunadamente, é moi pouca xente, non? Pero cando iso ocorre, eu, pois, saltame unha especie como de indignación, porque eu sempre teño que recordar que o meu traballo científico é valorado por comisións, hai cada vez máis filtros no acceso á función docente, cada vez máis, os tempos están moi duros, as exixencias para conseguir proxectos e financiamentos son cada vez máis duras, porque hai menos, as revistas científicas teñen un filtro bastante duro para que os artigos pasen, porque hai moita xente e hai que filtrar. Entón, o meu traballo científico, a miña capacidade científica debe ser valorada no contexto dos meus resultados, dos meus galardóns e dos comités que me avalían, e das probas que teño que superar, e dos tramos que teño de excelencia, o que sexa. Pero iso ten un mecanismo e a ciencia é obxectivable, afortunadamente. A ciencia pode se medir, e o resultado do científico tamén se pode medir. Entón, a miña valoración científica debe ser a valoración que fan de min os expertos na materia e os comités designados a tal fin. E iso non ten nada que ver coa miña faceta de espectáculo, porque evidentemente eu non vou a negar que pois hai unha sobreinterpretación pois, en certos papéis que eu fago na pantalla. Eso é así, un personaxe deseñado porque eu quixen facelo así, e porque me sale onde me ten que salir. Entón, eu negome a que esa golfería, a veces un pouco impostada, que eu fago na tele, pois repercuta na miña valoración científica. Eso negome redondo. Na reta final deste programa sempre lle preguntamos aos nosos entrevistados polo compromiso político e institucional da cidade co deportivo. No seu caso, imos a preguntar se existe un compromiso científico tamén co fútbol entendido como unha paixón. Eu son nunha área de influencia do deportivo, digamos que ademais ata chega a ocupar o equipo de fútbol da miña vila, porque o Clube Deportivo Baio ten equipación, ou polo menos tiña antes equipación do Deportivo da Coruña. Entón, iso pois fai que a xente estea moi identificado co proxecto deportivista. Dito isto, teño que dicir que eu son bastante antifutboleiro, porque digamos que fundei en Baio con meu irmán pois, unha asociación deportiva que fomenta outro tipo de deportes fora do fútbol, é dicir, bueno, practiquei pois, taekwondo, baile de salón, natación, practico moitos deportes menos o fútbol. Ainda que meu pai foi vicepresidente do Baio nunha época. Entón, quero dicir que a min o fútbol eu entendo que canaliza certas pulsións. Se o pensamos, unha das maneiras que ten unha persoa de liberarse é berrando. E se o pensamos, é moi difícil berrar hoxe en día. O sea, se eu quero meter un berro destes liberador, non podo. Aquí non podo porque me botades fora. Na miña casa non, porque vais a miña nai a ver que me pasou. Non me penso non porque virá o veciño. E dis, na rúa tampouco. Ir ao monte. Vas ao monte e a mellor resulta que está un veciño ali e pensa, este chaval está tolo. Entón, o único sitio, sorprendentemente, onde un pode meter un alarido liberador é no fútbol. Entón, a función social que se cumpre no fútbol é moi importante. Estou seguro de que moita conflictividade doméstica social se canaliza no fútbol. No caso da Coruña, pois, ademais, hai un proxecto de cidade, evidentemente, supoño que, bueno, Mónica é experta no tema, haberá estudos de impacto económico do que supón o Deportivo da Coruña na cidade,
Pero eu tamén son dos que pensa que o gasto do fútbol español debería ser sometido a debate, sobre todo non o deportivo, pero a mellor estas grandes entidades, porque as cantidades de cartos que se deben á facenda pública son de tal magnitude que para mí é un desfalco monumental, unha colosal mentira, e algún día alguén terá que dicir o que nos custa o fútbol aos españois, e se nos compensa o psiquiatra, a mellor valía a pena darlle cartos ao psiquiatra para que nos atenda a todos en vez de ir ao fútbol. Eu, aí, cos meus respetos. Jorge, xa para rematar, deste xeito ameno que tites de explicar as cousas, contanos, por favor, por que non se vai acabar o mundo no 2012? Esa lenda ven dun ciclo do Sol. O Sol é unha bola que se infla e se desinfla cada 11 anos. Entón, o ciclo no que se infla empeza a cuspir moita radiación. De feito, mete ese tipo de peido solar, que bloquea todo, de feito pode cortocircuitar as comunicacións, non? Entón, bueno, ese ciclo solar está pois integrado na cultura maya, por exemplo, que foi a que fixo a predicción do 2012, pero, home, pode causar algún problema, pero, dende logo, non imos morrer diso, que o mundo se pode acabar no 2012, pero, dende logo, polo Sol e polo 2012 non vai ser, Jorge, pois, moitísimas grazas pola súa presenza esta noite aquí con nós. A vos por tenerme. Nos regresamos o vindeiro mércores, xa saben, ás 11 da noite aquí en Localia Televisión e tamén en R, no canal 135. Sin rodeos.